O vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández, participou hoxe en Expo Ourense na presentación do 10º Salón do Automóvil, que nesta edición reunirá a todos os concesionarios da provincia de Ourense pertencentes á Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, a Cauto. A primeira fin de semana do 19 ao 21 de outubro celebrarase o Salón do Vehículo Novo e a seguinte fin de semana do 26 ao 28 de outubro será quenda para o vehículo de ocasión. En total participarán 16 empresas representando a 22 marcas que presentarán 30 modelos novos. Algúns deles incluso se verán en exclusiva por primeira vez en España. Pois a cita vinculada a uns dos sectores comerciales máis importantes de máis peso da provincia de Ourense, a automoción. Por lo tanto, con eso xa sería importante, Alejandro Robín, director xerente de Expo Ourense. Estamos falando de, a nivel comercial, dos de maior peso, senón o maior. Por lo tanto, tamén a Ramón Seijas e don Araboa. En segundo, a marca. Presentación das últimas marcas, dos últimos lanzamentos e vehículos a comercializar. É importantísimo para o público en xeral. O objetivo destas dúas citas é presentar no recinto feiral unha oferta completa e atractiva, que cubra todas as gamas e modelos de vehículos para adaptarse ás necesidades e preferencias dos visitantes. Trátase dun público objetivo e amplo que poderá consultar nun mesmo espazo e de forma xeitada toda a oferta existente no mercado ourensán e comparar opcións antes de decidir a compra do seu vehículo. Esperamos tener un récord de visitantes, como hemos tenido el año pasado, que prácticamente superamos las 14.000 visitantes y alcanzamos las 390 unidades de venta. Este año nos marcamos como reto, entre ventas de vehículos nuevos y ventas de vehículos de segunda mano, pues superar las 400 unidades, que sería verdaderamente una cifra francamente positiva. A organización sorteará entre os visitantes que pechen a compra dun automóvil nestas citas un cheque regalo por importe de 6.000 euros a descontar do prezo de compra do vehículo adquirido.